Por segundo ano consecutivo, a Asociación Xosé Afonso en Galicia desenvolverá en Rianxo parte da súa programación de abril en decembro, Cantos ao fío da Revolución dos Cravos. É precisamente unha continuidade dos actos que tiveron que aprazarse coa chegada da Covid. O acto central será este domingo ás 12 do mediodía, cun concerto no Pazo de Rianxiño ou no Auditorio Municipal, dependendo da meteoroloxía, no que actuarán os músicos Tiago Fernández e Jasper. Este concerto consistirá, terá dous piares principais. Un deles é Jasper, Pablo Carracedo, non máis coñecido como Jasper, que é o cantante de líder de Nao, e que tocará temas de Nao, temas propios e, por suposto, temas do SECA. Despois, outro piar é Tiago Fernández, que é un cantor portugués, cantor que cantou acompañado de múltiples figuras nacionais como internacionais, pero tamén toca temas propios, temas do SECA, ou temas de outros autores, como Xosé Maro Branco, Xerxo Gordiño, de Olinda. A programación conta coa colaboración do Concello de Rianxo e da Deputación da Coruña, a través da área de Cultura. Para nós é un traballo que queremos seguir desenvolvendo coa asociación, daí que este abril en decembro sexa un programa que da man da Deputación Provincial que financia boa parte deste programa, pois é unha sorte para nós contar con actividades alrededor de Xosé Afonso. Queremos parabenizar a Asociación Xosé Afonso por continuar con esta actividade que é xa unha homenaxe anual consolidada a Seca Afonso, a Xosé Afonso, e desexamos que o seu traballo continue estreitando os lazos de unión coa cultura portuguesa ou da Galiza do Sur, non? As persoas que desexen asistir en directo deberán rexistrarse previamente na web da asociación www.axa.gal, xa que as prazas son limitadas a consecuencia da situación COVID. Para aqueles que non poidan asistir, o concerto tamén será retransmitido por streaming. A par do concerto tamén se estreará unha exposición, Xosé Afonso, Xeografías de unha vida, con fotografías e textos informativos sobre a vida e obra do autor do Grándola Vilamorena, que poderá visitarse no Cuartel Vello durante todo este mes de decembro.